Abanqueiro celebra esta fin de semana unha nova edición da Foliada de Exipto. A cita reunirá unha dúcia de grupos tradicionais e contará tamén con música e actividades para toda a veciñanza. O Concello de Boiro colabora coa Comisión de Festas de Exipto na organización desta foliada, que terá lugar o sábado 30 de maio na contorna do Centro Social de Abanqueiro. A programación arrincará ás 7:30 da tarde e contará coa participación de 12 grupos tradicionais que encherán a parroquia de música e baile popular. Este ano contamos con 12 grupos ou 13 de foliada, que nos acompañando a Dorniña, os grupos de Abanqueiro, a Arrancadeira, Caramuxiños, o Facho, as Taumiñas da Escola de Baile de Música Tradicional Taume, Mar de Cabo, Ventos do Mar, Nunca é Tarde, a Cordaón da Escola Municipal de Música, o Son do Pote, os da Boina e Estrópoli. A festa rematará cunha actuación musical a cargo de DJ Jalaico e, como é habitual nesta celebración, tamén se servirá un bocadillo de luras para todos os asistentes. Teremos, como ben acaban de decir, un amplio percorrido musical polas nosas tradicións e rematarán a festa con algo un pouquiño máis moderno para todos os públicos, como é un DJ, non? Entonces, este sábado, a partir das 7:30, festa na contorna do Centro Social de Abanqueiro. En a comisión destacan que o obxectivo da foliada é reunir a veciñanza e recadar fondos para a romaría que se celebra no mes de agosto. O objetivo desto é xuntarnos, facer unha xuntada veciñal e outra, recadar fondos para a organización da romería de Egipto, que sempre facemos en primer domingo de agosto. Dende o Concello tamén quixeron poñer en valor o traballo desinteresado das comisións de festas e animou a cidadanía a participar nesta cita tradicional. Darlle as gracias á Comisión, porque sin todos eles, non sería posible celebrar todas estas festas que temos nas parroquias e fan un traballo sin ánimo de lucro, moitísimo traballo e moitísimo esforzo persoal para poder levar a cabo todos estes tipos de festas. A música tradicional volverá así este sábado a Abanqueiro nunha foliada que busca manter vivas as tradicións e fomentar a convivencia veciñal.